Ola, que tal? Benvidos a este espazo de entrevistas no que hoxe nos acompaña Felipe Ferreiro, o presidente de Cruz Vermella Ourense. Que tal? Benvido. Bo día. Presentábanse recentemente os datos deste 2025 de Cruz Vermella e falamos de 14.000 persoas atendidas nunha provincia que ten máis ou menos 300.000 habitantes. Os datos son fríos, pero detrás deles hai persoas. Cal é un pouco a radiografía que podemos facer da provincia de Ourense, que realidades se están cronificando? Permíteme que antes, dada a situación que temos do que está pasando en Venezuela, o noso saúdo de Cruz Vermella Ourense, por suposto, Cruz Roja Española e a Federación Internacional, da nosa solidariedade e o noso apoio con todas as persoas que están sufrindo, volcados sobre todo no rescate e na atención sanitaria, que Ourense en concreto estáse volcando para poder facer captacións e axudar a todas as persoas que están nunha situación francamente delicada. Nós tivemos tamén recentemente xa un incendio no que estamos con emerxencias e socorros, tivemos unhas riadas incomparable, claro, co que está sucedendo en Venezuela, pero dicir que tamén seguimos tendo, por desgracia, situacións e temos que acudir. Como ben dicías, o tema, neste caso, que nos preocupa tamén é o da reunión comité provincial que tivemos o día 25 xoves para, de alguna maneira, render contas do que foi o ano 25 e presentarlo aos membros do comité, que a fin de contas o comité é o que aproba inicialmente o que se vai facer en actividades e tamén a parte económica. E logo, unha vez que termina o ano, está xa todo contabilizado, tamén é o que dá o visto bo e aproba se se fixo ou non se fixo, como se fixo, que desviacións houbo. Concretamente, o que decías ti, atendemos a 14.500 persoas aproximadamente, pero son persoas, non son números, como ben dicías. Para nós eso é fundamental, porque máis alá da atención material que hai que facer en moitos casos, sobre todo na área de inclusión, como son atención de necesidades básicas para poder cubrilas, de higiene, alimentación, materiais de colexios, a veces pago de facturas de electricidade ou de alugueres, pois lóxicamente está tamén o que é a atención global á persoa, ás familias, especialmente cando hai nas familias menores, ou cando hai mulleres que teñen nenos e están en situacións vulnerables. Entón, pois sí, é unha cifra realmente considerable. Precisamente falando da vulnerabilidade, no informe falase de 2.000 persoas en extrema vulnerabilidade. Para o que non entenda que significa isto, cal é a situación que poden chegar a atravesar estas persoas? Bueno, que dentro do global das persoas que necesitan axuda, hai nas, como ben dis, que están en situación de extrema vulnerabilidade, é dicir, que carecen de apoio de rede familiar, carecen de medios, teñen ao mellor 2 ou 3 nenos, todo eso, a veces monoparentais, son situacións realmente delicadas, e sobre todo cando hai nenos, porque os nenos non podes, estamos dicir, isto non hai, isto non o teño, o outro, hai que intentar, como nos pasa, pois, mesma campaña de xoguetes. Pois, por exemplo, temos que non damos xoguetes usados, damos xoguetes novos, e non nos damos nós, dámoslos a nai, ao pai, ou ambos, ou a familia, para que ellos entreguen, como para que tampouco vexan que están nunha situación con outros nenos ou outras nenas. Entón, hai que ter, ademais, esa parte humanitaria, sensible, social, de traballar con eles e de hacerlle chegar para que poidan sair adiante, e logo, evidentemente, o aspecto psicolóxico, que tamén é moi importante. Entón, esas familias requiren unha atención moi completa, integral e casi permanente.
E que ademais Cruz Vermella abarca moitísimos ámbitos, falamos de soidade, falamos de problemas con menores, falamos de migrantes, son moitas situacións ás que a asociación se ten que adaptar, porque ademais os tempos cambian, as emerxencias, por exemplo, últimamente tamén están sendo un foco de atención por parte de Cruz Vermella, pois en casos que o mellor na provincia non estábamos acostumbrados, como o que recentemente pasou en agosto de 2025 con esta vaga de lumes. Entón, tamén como é esa parte detrás do que non vemos, eses voluntarios, o que é o propio funcionamento do sistema para que todo flúa, non? E poder atender todo. Dis moi ben, nós temos desde a infancia, xuventude, temos o programa de acollemento familiar que é da Xunta, pero xestionamos, lógicamente, Cruz Vermella, con familias que acollen a nenos, a nenas que están en situacións, a veces, non só porque a nai ou o pai ou ambos atravesen circunstancias, situacións complicadas, difíciles, non poden atendelos, senón a veces porque incluso non hai. Entón, desde aí, pasando pola xuventude, que nos atendemos con charlas, programas, talleres permanentes ao longo do ano en colexios e en outros colectivos, ata o programa que temos escolar polas tardes, con voluntariado, para apoialos escolarmente, para facilitarles tamén unha pequena merenda, ensinalos, levar unha vida saudable, pero as persoas maiores, que citabas a soidade. Nos temos talleres en toda a provincia, en todas as asambleas, coas persoas maiores, sobre todo as que están soas, que non teñen rede, non teñen familia, non teñen, a veces nas aldeas xa casi non queda persoas coas que falar. Se teñen ter asistencia, nos ademais facilitamoslle o traslado con voluntariado, voluntarios e voluntarias en vehículos propios de Cruz Vermella para poder ir ao médico, leválos, acompañalos e volver con eles outra vez ás súas vivendas. E logo, en xeral, falabas ti de socorros e de emerxencias. Nos temos programas en colaboración coa Deputación de Ourense, que tamén nos axuda, nos financia, de primeiros auxilios, pero estamos nas emerxencias. A desgracia que tivemos grande, que foi moi difícil no verao, como recordabas ti, pero xa estamos outra vez, como citábamos antes, houve incendio xa en Boborás, temos que estar en prealerta, houve das riadas de Viana, tamén estamos aí, sobre todo coas familias e coas persoas maiores, non? Estamos, en xeral, en moitas frontes, pero as circunstancias, o habitual xa o facemos, e cando hai sobrevido, tamén temos que facelo. Os técnicos están aí permanentemente, pero o voluntariado é impagable, porque un voluntariado faino do seu tempo libre, ás veces non tendo tempo libre do libre que teñen eles para eles, incluso sábados e domingos, nos preventivos que facemos, en socorros, e, por lo tanto, isto é unha tarefa, un labor dunha gran familia, empezando tamén polos socios e socias que aportan tamén a súa cota, lógicamente, empresarios que colaboran. Temos o programa de emprego, moitos empresarios colaboran con nós, sobre todo facilitándonos os seus espazos para facer prácticas todas aquelas persoas que acoden aos nosos cursos, ao noso programa de emprego. Sí, é moi amplo, pero, bueno, Cruz Vermella ten moita experiencia, ten moitos anos e ten bons técnicos, moi bo voluntariado, e iso é o que facilita que as cousas se poidan facer a sacar adiante. Podemos dicir, entón, que o músculo do voluntariado na provincia de Ourense e Cruz Vermella está forte, non? Non nos queixamos porque é moi difícil. Nós tratamos de conseguir, sobre todo, voluntariado persoas novas, pero tamén entendemos que as persoas novas están, non están, por estudios, vanse, volven, e logo, unha vez que terminan os estudos, pois aquí tampouco hai moitas posibilidades, saídas para traballar, e teñen que traballar fora, pero así a todo temos un voluntariado extraordinario. Tivemos hai pouco o encontro de voluntariado en Baiona, autonómico, e imos ter o día 19 de setembro o provincial, que este ano nos toca facelo en Verín, porque cada ano facemos nunha comarcal, non? E máis que nada para ese día ter unha xornada de reflexión, de convivencia, e tamén, como non, premiar, ainda que debíanse premiar todos e todas as voluntarias, pero si aquelas que levan máis tempo, se levan máis tempo, pois teñen máis dedicación, teñen accións moi singulares, e de alguna forma recoñecer tamén o labor que fan. Andamos por
2.600 o número 2.650 no que é voluntariado, e aínda que non todos a vez, pero ao longo do ano 25 tivemos unhas 650 persoas voluntarias que de alguna ou outra maneira, máis ou menos, estiveron lóxicamente aí con nós, incluído o difícil momento dos incendios de noite, con camas, montando albergues en Verín, en Valdeorras. Sí, é un músculo importantísimo o voluntariado. Pois moitísimas gracias por acompañarnos. Grazas tamén a vos, que sabemos que sempre está aí, Telemiño, e na región, apoiándonos, facilitándonos e difundindo o que facemos, que é moi necesario. E moitas grazas tamén a todos eses voluntarios que dedican o seu tempo libre a cuidar dos demais. E lembren que tamén se pode colaborar non só economicamente, senón que con asociacións como a Cruz Vermella podemos colaborar con o noso tempo, e iso é o máis importante. Ata a próxima. Gracias.